é a biblioteca do meu centro de ensino, o IES Rafael Puga Ramón, que se encontra no centro da cidade da Coruña. Aquí ensino lingua e literatura galega a un alumnado maioritariamente castelán falante. Por iso as actividades van ser sempre variadas, dinámicas e que potencien o uso da lingua oral. Motivar dende o audiovisual, para presentar os contidos máis afastados da súa realidade, con curtas de animación, actualización de poemas ou vídeos de algún especialista que organizamos na canle de YouTube. Motivar con proxectos como Dragal. Polo poder otorgado polo último dragón, eu nomeo vos cabaleiros e donas da Orde do Dragal. O Gran Mestre guía os cabaleiros e donas do dragón para chegar ao picro sacro, a través da colaboración entre eles dende os distintos centros e dende as distintas materias para resolver os retos e editar o wiki da fraternidade. Motivar cunha avaliación diferente, resolvendo os formularios que aparecen nas webs, resolvendo as xincanas literarias, participando nos xogos en liña ou resolvendo as mini-quests en pequenos grupos, ou o Slim, que imos deixando na web de aula. Motivar coa publicación e o recoñecemento do seu traballo diario, a través do blog de aula, onde podemos atopar os seus vídeos explicativos. Tamén podemos levar un mandil, que o levaba máis para traballar, que son estes. Son así, máis curtos, pero tamén poden ser de todas as cores. Vou preparar unha receita de macarróns con tomate. O que precisamos é unha tisola, non moi grande nem moi pequena, tomate, unha cucharadiña de salsa napolitana, allo, perexil, sal, ave creme, mantequilla, macarróns, carne e unha ola. Con chíos e grafitis que logo nos permitirán recitar Rosalía. Con mapas de Google que nos permiten facer roteiros e amosar o noso patrimonio. Cos libros virtuais podemos publicar as nosas creacións propias. As TICs son a pinga de modernidade perfecta para que o noso alumnado saiba que falamos a súa lingua. Dende cativa, soñei cunha escola diferente, onde o alumnado é o centro do proceso e as súas necesidades as que motiven os docentes para traballar o seu carón.